Conta-me cousas da Lobeira, de cando ti eras nova. Sí, pero a ver, xa me dirás. Cando vim pa aquí xa era grande que eu non sei máis nada. Cando viñeche pa ti? Claro, porque eu nací ali na Golpilleira, Bueno, xunto ao Bacalao. tan longe. Sí, pero non me acordo eu da Lobeira aquí, de cando era un novo sei, iso non me acordo. Cando viñeche pa aquí? Eu que sei que tempo tiña, eu xa tiña 10 anos, e cando vim pa Claro, aquí... xa tiñas 10 anos, vale. 10 ou 12 anos, pero non me acordo de máis E nada. cantos anos tes? Tiño 83. Entonces, viñeche pa aquí, levas toda a vida aquí. Sí, pero, pois non sei de que me acorde, a ver, de que me dis. Tiñades vacas aquí? Ah, bueno, hombre, sempre, é lo de que vivíamos, de vacas, e de plantar patacas, e maínzo, e comíamos o pan de mestura, íbamos moer, a uns muiños que había, moíamos o maíz e comíamos. E o trigo, tamén se botaba trigo, pero pouco lle botábamos ao maíz, botábamos máis maíz, e o trigo vendías, para coller os cartos. E os ovos? Os ovos iban todos para a feira. Iba mamá, Dios la tiña no ceo, e veña, ti leva os huevos, e eu levo un pouquinho maíz na cabeza, e tiro os huevos. Ala, 2 ou 3 docenas, e vendíamos aquelas 2 ou 3 docenas de huevos. Nosotros aquí edes polas vaquiñas, e o leite non se vendía daquela. Cando era novo non se vendía. Comíamolo, leite. Fálame de cando me contaxe aí atrás que ibades mercar o carburo e todo iso a Moeche. A Moe, no, a Lamas. E íbamos todo por aí abaixo. Cruzábamos a vía do tren, a vía que hai estreita ahora, que sale a San Saturnino, ali a Silvaronja, por aquela vía do tren. E alón Lamas tiñamos que cruzar a vía do tren. Como non había tren, íbamos todo pola vía adiante. Pola vía. Chegábamos ali, dábanos o gas, e tiñamos que traer a ración do gas. 3 botelliñas de gas, e tiñamos que as bolsas e todo. E ir aló a Lamas por ela. Bueno, eu por verse como daquela, ir ao gas, buscar a ración do gas. Despois tamén íbamos á Casa de Cavada, aí á tienda que houve aquí, en Santa Mariña, e dabannos a ración do azúcar, un pouquinho aceite, un pouquinho tal, e iso así. E máis o carburo. A máis o carburo, pero o carburo pouco tiñamos a máquina do carburo. Tiñamos o candil que costaba menos. Alá, ainda non querían que lle tiraran moito polo gas para que non gastara o gas, a malo carburo. Pero o carburo pouco tiñamos a luz aquela. Nosotros tuvemos unha vez, pero pouco. Máis gas que carburo. Pero entonces, a Lamas a donde ibades? Alá abaixo, para lo da carretera. Alá abaixo, chegando a Lamas, a unhas tiendas que hai agora, que non sei agora mismo que hai ali, desde que eu non vou. Pero cruzábamos toda a vía do tren, a todo por abaixo e a pé, e despois volvíamos a vir a pé hasta aquí, outra vez. Fíjate, na guerra.